Para este experimento precisamos dunha caixa de papel que dentro dela teña tres canicas. E tamén precisamos unha superficie totalmente chá para que non ofrezca ningún tipo de fricción. Como se amosa no vídeo, a deixar caer a caixa sobre a superficie, por a forza da gravedade, vai dun extremo a outro. Sen embargo, ao poñer unha superficie máis rugosa, neste caso, un trapo de cociña, podemos ver que a caixa vai dando pequenos saltos. Isto debe ser fricción. Cando a caixa de papel está nunha superficie lisa, hai pouca fricción, polo que se move suavemente. Sen embargo, nunha superficie rugosa, as irregularidades crean puntos de resistencia, facendo que a caixa e as canicas salten ou vibren ao encontrar estes puntos. Básicamente, é como se a superficie rugosa estivera empurrando a caixa cada vez que unha irregularidade tocara con ela.